Imos falar de muiños e de plátanos. De plátanos? Sí, de plátanos. Isto é un muiño. Muiño ven da palabra latina molinum. Aquí a xente traía as súas colleitas de trigo ou millo para facer fariña. E que facía a xente mentre o muiño traballaba? Pois con este ritmo de pedra... Cantar e bailar. E como lle chamarían a este ritmo do muiño? Muiñeira. A tu puerta lora tengo de poner una farolera como la del tren. As muiñeiras poden ser cantadas Como la del tren. ou bailadas. A tu puerta lora ya no vuelvo más. Que ten que ver cun plátano? Agarda. A muiñeira, dependendo da zona, pode ter diferentes nomes. Chouteira, golpe, ribeira ou muiñeira empuñada, redonda, carballesa. Pero todas son muiñeiras. As muiñeiras poden ser vellas ou novas, pero como sabemos se son vellas ou novas? Se o ritmo que escoitas é plátano, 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 estamos a falar dunha muiñeira nova. Pero se o ritmo que escoitas é platano, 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 estamos a falar dunha muiñeira vella. Onde está o plátano? Lambón. Como la del tren.